donde realmente se conservou o galego, eu creo que foi no rural, é a miña opinión. E entonces nós aquí estamos nun lugar, nunha encrucillada de culturas, e as fronteiras unhas veces irían por un lado, outras veces irían por outro, e non era algo fixo ata que se fixeron a división provincial. Esas rayas que dibuixaron con regla de cartabón, como lle pareceu, a mellor consultando o conde que tiña os montes en propiedade, decidía en que provincia puña os montes, porque nós empezamos sendo na primeira división provincial da provincia de Valladolid. Pero eu teño visto, por exemplo, mapas moi antigos que en donde Lubián, Padornelo, Porto, pois aparecen dibuixados nesa fronteira, pero do lado de Galicia. E aquí falouse galego, cando se empezou falando latín, xa que se falou algunha vez, xa é certo, en toda a península, pois dai xurdiu o galego, xurdiu o castelán, e aquí pois nos falamos galego desde que o galego naceu. Si sigue sendo mayoritario porque, desgraciadamente, hai máis vellos que nenos. Na escola non hai máis que 6 nenos agora en primaria, e non son todos de aquí. Bueno, 4 deles son americanos. Eu sempre dixe que aquí os que falábamos galego comíamos pan centeu e os que falaban castelán de trigo. Compraban na panadería, nos comíamos o mismo que sementábamos e que segábamos, apañábamos na carreixa e facíamos todo iso. E logo, pois, a mí parecían máis rapazas que falaban castelán, vestían millor, non levaban zamancos, que son as galochas, non sei se sabedes o que é iso. Un calzado que era dunha bota bella. Meu pai facíalle un piso de madeira de bidueira, que facía unha zoca con aquelo, pois unía aquela bota bella con ese piso e unhas ferraduras como as dos burros, e xogábamos ao fútbol con aquelo, pero só levábamos zamancos os que falábamos galego. Certamente, ademais de ser o galego oriental, pois aquí non somos lleístas nin cheístas. Decimos le, entonces, por exemplo, pois a unha persona daqui de Lubián, iba camioneiro, paraba na Vilabella xa, que é o pobo que está aí ao lado, chamábanlle o doule, porque en lugar de decir doulle, decía doule. Bueno, pois non ten nada que ver. Creo que ese rasgo existe tamén por a parte de Celanova cara a Portugal, é dicir, que non é só de aquí. Decimos ábate. A palabra ábate, vou a decir unha frase en donde apareza, e eu eso non o vexo en ningún dicionario galego, pero estaba naquel dicionario que tiña na cabeza meu avó Perfeuto, que se chamaba Perfecto, pero aquí chamabanlle Perfeuto, ou miña nai ou meu pai, que o decían en casa con frecuencia. Ábate quere decir só fai falta. E buscando así, pois pode ser que veña de ab e até. Ab, que significa hacia, e até hasta. Son dúas preposicións que van nas que se pode basar iso. Pois iso non o encontro en ningún sitio do galego. Desde 1998 ou así, máis ou menos, este Concello declarou por unanimidade no pleno o galego como lengua vehicular no ámbito do Concello. Fixeron tamén algún do León, Veiga de Valcarce. Pero en Veiga de Valcarce fixeron unha proposición, unha moción ben fundamentada, longa, de varias páxinas, e entonces pois eso resaltou na acta, porque incorporaron eso, se conoce co sello, o graparon ca acta, cando chegou a lectura dun funcionario da Xunta, pois impugnaron e quitárono. Pero en Lubián fixemos unha moción que só decía: aquí falouse galego toda a vida. Nas Cortes de Castela e León está aprobado o estatuto que no seu artigo 5 dice que o galego será respetado e promovido naquele ámbito territorial de Castela e León onde se fale. Entonces, pois, nos, basándonos nese artigo, declaramos aquí, no ámbito municipal, o galego como idioma propio do Concello. E non o viron, ou non leron a acta, e aquí pois quedou aprobado, e está aprobado así, dese xeito.